Bueno, proseguimos xa coa última charla das xornadas de hoxe. Presento vos a Xosé Manuel Seixas, é artesán e é coñecido tamén como home entroido, porque é un devoto da festa sagrada do entroido, podelo ver de felo, podelo ver de peliqueiro, de volante, de maragato, bueno, non sei, xa vou falar a él, pero unha das persoas que máis intensamente vive e participa en moito dos entroidos do país, e, polo tanto, tamén é un gran coñecedor, non? A parte de un gran artesano. Un artesán que ten traballado en distintos eidos, materiais e expresións da nosa artesanía, estudou deseño gráfico na Escola de Artes de Lugo, Ramón Falcón, aprendeu a facer monicreques, marionetas, xigantes e cabezudos e tamén máscaras con Marcelino de Santiago Cucas, aprendeu talla en madeira con Óscar Aldonza, tamén cestería con Carlos Fontales, un pouco de costura con Beatriz Mourelos e tamén traballou cosendo a man no taller de coiro de Ramón Lle, o sea que madeira, cestería, coiro é o prototipo de superviviente cando chega o apocalipsis zombie nuclear, el poderá, non vai ter problema. Bueno, e como vos digo, tamén un gran estudioso e coñecedor do entroido. Xa non lle resto máis tempo, deixo vos con Xosé Manuel Seixas, que é de Lugo, que vive nun dos sitios máis bonitos tamén que hai, que é Castro Verde, con permiso de Xermade, por suposto. Me diga nada. Pois moitas gracias pola invitación tanto a Rafa como a Sociedade Antropolóxica Galega. Bueno, xa comentou Rafa que a mí me gusta moito o entroido, eu conocín o entroido hai 20 e pico anos, non? Caí casi por casualidade nun entroido, non? E foi un shock, non? O sea, tanto que a celebración do entroido, non? Como bueno, pois todo o tema de vestimenta e todo isto, non? Que un pouco pois que xa me atraía non polo tema da artesanía, non? Entonces, seguín indo e a partir daquel momento, pois, bueno, empecé a entrar en contacto, pois, casi nun sitio así, igual un pouco machacón, ca xente dos diferentes entroidos, a coselos a preguntas, non? Evidentemente, unha das preguntas polas que máis entraba, pois, era polos traxes, non? En certa maneira, cada persona que lle gusta, que vive o entroido, que visita e tal, pois sempre ten as ganas de saber, non, que é o que significa pois poñer un desos traxes, que é o que se sinte, non? Entonces, bueno, pois un día deume pois por probar, non? Por probar a ver que era o que sería, pois eso, pois poñer unha das máscaras, non? E decidín pois empezar a facer algunha máscara, non? Para entender tamén de algunha maneira ese entroido, eses personaxes diferentes, non? Que podemos ver en todos os entroidos tradicionais, non? Esperando, pois eso, pois algún tipo de resposta de eso, do que comentaba que se sentía, non? E ao final, casi, en vez de entender, pois, bueno, como me pasaba unha vez cun tipo que, bueno, un profesor meu que fora de outra historia, que che decía que era que cando te empezas a meter unha cousa, ao principio parece que sabes moito, e despois o que vas descubrindo que non tens nin a máis mínima idea, e todo o que che falta por descubrir. E co tema das máscaras, pois, é un pouco nese sentido, por moito que te metas ou que investigues, parece que é un mundo tan sumamente grande que casi non entendes absolutamente nada, non? Entonces, hai que darse conta, non me vou a meter en temas de significados, ni muitísimo menos, non? Pero que é espectacular como nun sitio, un territorio tan pequeno, xa, digamos, o galego, o que sería a provincia de Ourense e sur de Lugo, non? Toda esa cantidade e con tanta pouca distancia de kilómetros nos podemos atopar con tal diferencia de máscaras, tamén de traxes, non? Pero, bueno, no que estamos falando de máscaras, tan sumamente diferentes que representan maneiras total e absolutamente distintas de entender o que ese personaxe totémico ou máxico, non? Que é o personaxe que representa ese entroido, non?
e non só pola diferencia, sino na maneira de constructiva, non? Como dous povos que poden ser medianamente cercanos, unhos utilizan os materiais total e absolutamente diferentes e unha estética totalmente diferente dentro do que ao mesmo tempo tamén unha certa coherencia de todos xuntos, non? E sobre todo, cando empezas, outras cosas que me impresionaba era na propia máscara a cantidade de materiais e de técnicas que unha persoa podía chegar a desempeñar, non? Por dicir un exemplo dun dos máis conocidos, unha máscara de peliqueiro, pois necesita de unha persona que teña habilidade en talla de madeira, que teña habilidade de traballo co coiro, de costura, de tratamento de peles, etc. Entonces, pois bueno, intentarei contarvos un pouco o que aprendín de moita xente da que falei, do que aprendín pois facendo algunhas, evidentemente non todas as máscaras, ni sei como se fan todas as máscaras, pero bueno, si algunha máis ou menos como se fai, e intentei pois traer tanto en fotos, non é unha exposición, ni muitísimo menos, aquí hai máscaras, algunhas fixenas eu, outras son prestadas, outras non as teño porque regalei, pero bueno, entre fotos e máscaras intentar explicar un poquinho cales son os procesos de fabricación de algunha das máscaras do Entroido. Entonces, intentei facer grupos de tipos de máscaras para que houbera un pouco representación de todas según os materiais utilizados e as combinacións. Entón, bueno, vou empezar ca primeira, que sería a máscara vou empezar ca de peliqueiro, pero que podía ser unha máscara que entrase dentro das máscaras que son da careta de madeira, o que sería a pantalla ou mitra de metal ou outros componentes. Entonces, bueno, para empezar, a fabricación dunha máscara de peliqueiro, pois, bueno, os materiais normalmente utilizados son de bidueiro ou ameneiro, porque é unha madeira que é lixeira e que é moi doada de traballar. Entón, bueno, falando un día con un artesán zoqueiro, pois comentaba que a maneira de traballar o bidueiro pois era tírase na época de setembro, deixase aproximadamente o árbol tirado, unha semana máis ou menos ao lado do río, logo fanse toradas dese bidueiro ou ameneiro e posteriormente xa se empeza a traballar con el. Hai dúas maneiras de traballar esa madeira. Unha é traballala en verde, co cal habería que cocela para evitar posteriormente que esa madeira xa feito o traballo pois agrietara, ou seca. No caso concreto, por exemplo, da última que está ali, que é un felo, non é un peliqueiro ou pantalla. Esta é unha máscara unha máscara de verdade, non é unha máscara de adorno, é unha máscara utilizada. Pois o artesán que a fixo, Manuel Fernández, González, perdón, utiliza madeira seca, prefiere utilizarla seca e non andar cas historias de telas que cocer ni tal. Entonces, bueno, sigo, basándose nesta primeira, no momento que temos a peza de madeira, fendémola pola mitade, utilizamos o que sería a parte exterior, aproveitando a súa forma, e posteriormente, e isto non sei como se pasa dunha pa outra, sí. Vale, perfecto. A técnica moderna é máis complicada que a antigua. Digamos que faríamos a forma, recortaríamos o que sería a parte da máscara que queremos utilizar,
unha certa holgura respecto ás medidas que queremos utilizar posteriormente. Bueno, hai que decir que esta máscara fixémola a medias un rapaz que está ali ao fondo máis eu, sobre todo fixo a parte de madeira, non? Entonces xa llevamos dando as primeiras formas, digamos, os primeiros trazados ao que serían as formas principales, traballando sempre dunha maneira simétrica, non? Que sería moitísimo máis doado para conservar as formas e que non se nos vaya de un lado a outro. Vamos marcando as distintas partes por volúmenes, non? Para non irnos desa parte, non? Logo xa se van perfilando, pois temas como as partes máis saíntes, non? Neste caso, pois o tema do nariz. E posteriormente pasaríamos o que sería a parte de atrás, non? O que sería o baleirado da máscara, non? Para deixarlle, bueno, pois, cando menos moi aproximadamente o grosor da máscara, non? Ao mesmo tempo vamos traballando co que sería a pantalla é de metal, e bueno, cando vamos facendo, pois, a parte de darlle xa a forma que vai quedar definitiva, pois sería onde se empezarían a facer, pois, os buratos dos cosidos posteriores, non? Donde, cando vayamos a unir pois, as diferentes partes que van a ser o soporte da máscara. Empezamos, bueno, aquí xa ca súa forma e empezar a pintala. Logo, posteriormente, bueno, pues darse un tapaporos que para, bueno, pues, para que vaya collendo posteriormente a pintura. Xa llevamos, bueno, antes de eso, evidentemente, facemos os buratos da boca, dos ollos e tal, e pasamos o que é a parte xa de la pintando, as dúas partes, e posteriormente o que sería a unión da pantalla máis a máscara e a parte de atrás, non? A parte de atrás, pois, no caso concreto dunha máscara de peliqueiro, pois, ou de cigarrón, pois sería unha badana, que é unha especie de coiro, pois, delgadiño, non? Donde levaría, pois, cruzado, non a pena non ter unha foto deso concreto, cruzado, pois, unha especie de villa, tipo cinto, non? Para axustar na cabeza, e iría unha peza de pel, normalmente de animal. Ahora, bueno, estás utilizando bastante os materiais sintéticos e tal, pero, bueno, antes eran de animais e querese, bueno, pues, seguir recuperando que sean de animais, bueno, reaproveitar pezas, non matar animais. O típico gato aí de todas. Leva, bueno, colgado tamén unha parte de adorno que sería unha crin de cabalo, non? E tal, e o seu rabo, non? E bueno, pues, posteriormente isto xa sería a proba de terlo rematado. Unha máscara de peliqueiro diferenciase da de felo, pois, basicamente nas medidas da cara, las aténdese actualmente. Vou intentar falar así un pouco das que se fan, como se fan actualmente, non? O sea, sin entrar en que históricamente como eran ou tal, non? Laza ahora mismo, pois, Verín, pois, tenden a digamos, tipificar un tipo de máscara de forma medianamente casi triangular, non? De mesmos tamaños de anchura que de altura, que dá así un carácter así máis, eso, triangular, e as diferencias ca de felo, pois, están en que na parte posterior, que esta non levaría esa badana, non levaría crin de cabalo, si levaría este rabo de raposo. Aquí, bueno, despois se queredes coller as máscaras e velas sin ningún problema. Este é o tipo de enganche que ten e tal. A parte de comentar aquí, pois, bueno, neste caso concreto, esta leva unha pel de carneiro, curtida por aquel señor que está ali ao fondo de bigote, Juan, e é un rabo de raposo que bueno, pues, aproveitado das tristes matanzas que se fan por aí do pobre bicho e tal. Despois, dentro de... Bueno, aquí, onde non moleste. Sí. Despois, dentro
Bueno, aquí quería rematar enseñando o que vos comentaba antes, non, de que impresiona así que hoxe en día que é todo, digamos, máis doado, é moi fácil formarse, ir a calquera sitio a formarse en talla de madeira, cosidos, etc. Pois pensar que este traxe de peliquero, que é un traxe moi antigo, pois que non deixe de ser impresionante, non, pois a súa calidade, non, tanto de traballo de madeira como artística. Bueno, quedome por decir como se unían as partes do que sería a badana, pelexo e metal, que é un sistema de cosido, típico cosido de cartera de coiro, de calquera material de coiro, de dúas agullas con cordón encerado, vamos. Posteriormente saímos aquí e entramos e nos vamos asuntos unha mágoa. Pasar a outra das... Vamos a de Boteiro de... De Viana ou de Vilariño? De Vilariño. De esta? No, a de Viana, de Viana. Si colles esta. Sí, estas son dúas nada máis. Bueno, aquí hai... Llevamos para diante para ter ben controlado. Estas, as de Viana, non trouxen ningunha, pero, bueno, basicamente sería, o sistema sería que en vez de, como falábamos antes, utilizase normalmente o mismo material, o mesmo tipo de madeira, pero que en vez de a peza, digamos, sobre unha torada redonda, a fenderamos a metade, digamos que a fenderíamos a 3/4, é dicir, mitade, e desde aquí quedaría vista desde arriba redonda, para aproveitar esa parte que se baleiraría e quedase un pouco de casco, non? E despois o que sería a mitra, toda esta parte de colorida que hai arriba, pois actualmente faise con unha peza de metal que arrodea a máscara, e despois eso vai soldado a todas unhas varillas de ferro que dan esa forma, e posteriormente iríanse pegando a esas varillas pois esos trociños de papel que se irían cortando para que quedara ese aspecto. Despois, non é moi típica ou está un pouco extraña esta máscara no sentido de, ou bueno, extraña non, a ver, non é a típica máscara de boteiro, pero sería unha das máscaras das que creo que hai poucas, de que sería simplemente de madeira, non? Moito máis tampouco que hai que comentar sobre ela. Trouxen unha, como non tiña ninguna daqui, trouxen esta daqui, que esta sería dun antroido non galego, esta é do antroido de Cerdeña, da fixena e tal, pero bueno, a técnica sería máis ou menos a constructiva sería a mesma. Esta vai nunha madeira máis dura porque tiña esta parte de patallar, que digamos estou ben salindo dun bloque de madeira, non? Entonces, mentras en Cerdeña aproveitan pezas de árbores con ramas, xa traballar a segunda forma que teña, pois aquí esta sería sacada dun bloque e iría, bueno, todo isto baleirado, non sería aproveitar esas formas, non? Despois pasaríamos... Non sei, vamos a outra a de Boteiro de Viana. Esta non é que fixáis? Non, a de Vilariño, perdón. Fixadevos neste deseño desta sapeta, despois se queredes comentar. A estrela de David. Estas xa serían, de aquí teño unha, bueno, fixen un boceto, porque iba a facer esta peza, esta máscara, e, bueno, para facela antes, pois fixen un boceto que sería un boceto pequeno, non? Era para un regalo, e, bueno, tamén utilizo este tamaño que é o que utilizo para as marionetas, non? Entonces, digamos que este tipo de máscaras son xa de cartón, non? Normalmente eso é un cartón simplemente arrodelado, pódese facer tamén mediante
utilizando moldes, etc. Pero, bueno, basicamente o que comentaba a xente de Vilariño de Conso é eso, que é un cartón que dá a volta enteira. Hai algúns casos dos que non dá a volta, simplemente que é un cartón duro que non deixa, o sea, que non chega a ter a parte de atrás, máis cómodo de poñer, etc., pero menos seguro. E basicamente, pois eso, é a unión do que sería a parte da máscara con unha parte de mitra, donde na parte superior, pois, bueno, representanse, podedes ver calquera tipo de diseño, pero, bueno, todo referido a tema de colorido, de flores, de cintas, é un pouco que hai noutros entroidos referidos a cor, a traer a cor que chega a primavera, non? Aquí teño, bueno, vedes aquí a parte de atrás, que ven sendo, bueno, neste caso é de lá, pero utilízase normalmente, pois, bueno, todo tipo de materiales, pero principalmente papel ou tela. Despois, bueno, esta é unha rareza que ten un certo parecido, tamén a puxen, bueno, ten a rareza de que esta é unha máscara de coiro, o sea, de pel, máis ben. E ten o parecido que as máscaras de Bellarón, de Ríos, de que utiliza, en vez de levar o que sería a barba, bigote, cellas pintados, pois ali utilizase pelo de cabra, non? Ou de ovella. E despois saliríamos... Se queres unha cadeira, podes chegar... No, gracias. Chantado. Vale. Ribeirao. Vamos ao Ribeirao. Sí. Santiago de aquí, visualización e pantalla. Vale. Deixo po final o que sería, bueno, no entroido Ribeirao, pois, hai moitas variedades de máscaras, non? Entonces, e sobre todo de materiais. Aquí neste caso concreto, esta é unha máscara de volante. As máscaras de volante son, en principio, parecen de realización moito máis sinxelas, non? Son unhas máscaras, creo que algunha vez chamasteis vos ben a un lado máscaras de pan, que se fan con agua con farinha. Sí. Entonces, é unha máscara que se utilizan unhas formas, que son esas dúas pezas que temos aí. Aquela dali está feita por Juan, que é o señor aquel de bigote, que feita por el, e esta é unha peza, pois, de auténtico luxo de museo, porque esta é unha forma que ten máis de 100 anos. Entonces, o sistema de fabricación destas pezas é que estaban nunha casa, e os veciños acudían a esa casa a realizar a máscara, que aparte do que é a fabricación, da importancia da fabricación de cara a poñerse a máscara, pois tiña un sentido moi socializador, non? Os veciños pasaban por ali, evidentemente, pois cearían ou tomarían un viño, charlarían. E a maneira de construir estas máscaras é, utilizando esta peza, durante todo o ano iban guardando os papeles de periódico cos que lles envolvían cando iban a chantada a comprar as tendas. Entonces, veñen sendo 3 páxinas de periódico con unha de liño, todas untadas dunha masa feita de auga con fariña, non? E que se colocan sobre a forma. Aquí colócanse 3 mazurcas de millo, non? Para que esa tela, o material vaya ben pegado, arrodelase con un cordón e métese métese no forno. Posteriormente daselles unha capa de xema de ovo, e así sería, pois, a realización desta máscara. Despois tamén no entroido, aquí tes outra foto. Aquí está, bueno, os ollos, despois de rematada a máscara, os ollos e a boca faise, pois, como vedes aquí na imaxen, con un ferro o roxo vivo, para darlle a forma dos ollos e da boca e do nariz. Quedaban máis fotos.
Sí. Paco López, estaba moi guapo e hostia, pero cada unha máis a la esta. E que están aí, non sei onde están. Dixe que era outra. Estaba así. Ben, isto é o pucho. A ver, non é que o pucho sea unha máscara, pero bueno, a mí tamén me apetecía pois traelo aquí un poquinho porque en certa maneira a mí dá a impresión de que isto é como se fuera a pantalla ou a mitra de algún tipo desa máscara, non? Dese personaxe que vai vestido, inda que no momento en que a persona que leva o pucho non leva posta a máscara, pero tamén creo que é interesante de comentar porque é unha peza moi especial, é unha peza que se fai, bueno, facíase antiguamente dun entramado de bimbios, agora faise, bueno, con materiais máis modernos, e que leva pois toda unha serie de colonias e cintas de papel e unha parte na parte de arriba pois, bueno, todo como unha especie como de campo de flores con un par de bonecos, non? E uns plumeiros que representan árbores, non? É unha imaxe pois a que podíamos decir dunha chamada á primavera, non? O que poderían ser o mellor outras mitras e pantallas, pois neste caso pois é todo dentro desta composición de colorista de un material, ademais respecto ás dúas máscaras respecto ao pucho e a máscara de volante, decir que son de materiais perecedeiros, non? Que son un tipo de elementos que, ao contrario de todos os que falamos antes, van a ser utilizados pois prácticamente por un ano ou incluso en algúns casos por un día, non? Posteriormente, pois digamos que hai o último dos personaxes do entroido de Santiago de Arriba, que é o maragato, que son pezas que se fan de pel, de osos, representacións de animais. Esta tamén está feita por Juan Carlos, e que digamos que esta é unha peza de coiro utilizando o de molde a forma, bueno, con os adornos de tipo animal. Despois simplemente comentar, bueno, este tamén era unha peza feita tamén para un traxe de maragato, pero que finalmente non foi utilizada, e que sería outro dos materiais que quedaban por tratar, que era o tema do coiro, non? Porque intentei traer unha máscara de oso de Salcedo, non? Como que é outro dos materiais utilizados, pero bueno, trouxen esta. Simplemente o traballo consistiría en utilizar tamén unha especie de forma ou material de molde sobre o que traballas e vas cosendo hasta darlle, pues, digamos, a forma que queres, non? Despois, como último así comentario, porque creo que este tipo de cosas é mellor terlo en conversación, non? Que non soltarase unha chapa directa. Habería, que eu creo que sería para falar e discutir, o dilema, non, de actualmente co tema da artesanía das máscaras a hora de facelas, pois o que é a entrada de novas posibilidades de construcción, non, de materiais modernos, non? En certa maneira, ves, antes vou comentar o tema da pantalla que me deu. Esta as pantallas, eu a primeira vez que fixen unha pantalla pensei que era unha peza única exclusivamente de cartón, pero non, é un sistema máis complicado. As máscaras as pantallas fanse con o que sería a parte da cara de feltro, non? Utilizábase normalmente pois sombreiros vellos, donde se fan aquí, estas son unhas fotos sacadas bueno, da exposición esta do Museo do Entroido de Xinzo, non?
Entonces, digamos que se fai ca parte superior do chapeu, pois vaise dando unha forma, recortando as pezas das formas do ollo, dos ollos, do nariz, vanse cosendo, hasta que dá algo así, e posteriormente sobre eso, tamén con agua con fariña, vaise metendo papel de periódico, como vemos aquí, ¿no? Cubrindo todo. A parte de arriba faise con cartón cosido, como vedes aquí, logo únense as dúas partes e xa nos dá o que sería a máscara, ¿no? A decoración, pois, bueno, como vedes, normalmente de formas astrais, sí, algún animal, algunha de demos tamén. Bueno, para rematar, pois, simplemente decir que ahora, hoxe en día, pois, hai unha certa discusión sobre o emprego de materiais novos ou que sería pois, o tema máis purista artesán, non? Nese caso, pois, o que se citaría, como visteis, a máscara que vos enseñei ao principio, a de felo, hai novas incorporacións como é, por exemplo, vinilos, está respecto ao que sería a outra que vos enseñei as fotos, que sería pintado, a introducción, os cambios do que sería, pois, en Viena do bolo, pois, o que sería toda esa mitra, pois, antiguamente facíase de bimbio e actualmente pasa a ser o metal, non? Que, bueno, que queda para discusión ou para facelos, pois, cada quen como lle preste, non? Bueno, pouco máis que comentar e